nais que hoxe máis que nunca reclaman as familias para axudar na difícil tarefa de educar os seus fillos. A sociedade galega segue necesitando programas como Preescolar na Casa, que agora se están empezando a poner en marcha en países tan desenvolvidos como Inglaterra e Estados Unidos. PNC, Preescolar na Casa, serve de apoio ás familias, creando, entre outras cousas, espazos que permitan aos pais e nais compartir inquedanzas, experiencias, reflexións e un tempo de xogo e de calidade cos seus nenos, que lles posibilita un mellor coñecemento das súas necesidades e lles aporta máis confianza e goce na súa tarefa educativa. Isto é o que pode perder Galicia se Preescolar na Casa desaparece. A atención especializada a máis de 4.000 familias que se atendían en 660 espazos educativos en 267 concellos de toda Galicia. Preescolar na Casa é un programa de futuro, viable, pioneiro, vertebrador do territorio e defensor da lingua e da cultura galega. Traballaba hasta ahora coas escolas infantís da Xunta, coas AMPAs, co centro penitenciario, co proxecto OPE, cos 105 anos da atención ás familias galegas e na formación especializada de centros de profesionais. Bos días, eu vou falar como representante de todos os pais. Fixemos unha plataforma informal e intentamos, aunar as forzas de todos os pais para luchar contra isto. Nós como pais queremos manifestar principalmente a nosa decepción e a sensación de desamparo a que nos enfrentamos. Pola perda dun servicio nos sentimos abandonados pola administración en aspectos tan sensibles como son a crianza e a conciliación da vida. Queremos manifestar que nunha sociedade cada vez máis desestructurada, onde están en crise non só a economía, senón todos os valores sociais e persoais que nos engloban. Neste ámbito, nesta situación, Preescolar na Casa a nós como pais nos fai sentir protegidos e que é unha idea dun entorno protegido, favorable, onde poder resolvernos as dúbidas e onde nos dá un apoio inigualable para a crianza dos fillos e en igualdade. Tamén Preescolar na Casa pon en valor a comunidade, o feito da comunidade como axente educador, o grupo como axente educador. Ben, pensamos que esta igualdade de oportunidades pérdese no momento en que se nos quita a oportunidade de ser orientados na nosa cada vez máis difícil labor como pais, e que se o futuro do país son os fillos e o xeito de como medran e como se educan, estas situacións, o que quero manifestar tamén é que parecenos totalmente incomprensible que se desmonte un servicio xa existente que chegou no anterior curso a atender a cerca de 4.000 familias e que daba igualdade en todos os territorios da comunidade galega e daba igualdade ás distintas situacións familiares. Un programa que está avalado non só polos organismos expertos, senón por todas as familias e pequenos que pasaron polo programa todos estes anos e que poden dar fe na boa acollida que tiñen. Por todo isto, por toda esta situación creada, queremos pedir á Consellería directamente, precisamente que se chama de Igualdade, que retome, que cambie esa situación, que tome o programa como algo propio, e en xeral extensible a toda a Xunta, que tome en consideración, e tamén vamos a pedir a colaboración de todos os cidadás, todos os pais e nais, sobre todo na cidade e nos alrededores de Lugo, que apoyen a manifestación do vindeiro sábado. Todo isto para facer unha sociedade máis xusta e igual. Simplemente quería abundar en algunas das ideas que se dixeron e alguna que non apareceu. Estamos en un momento político onde a todos os políticos, a todas as políticas, se les enche a boca
diciendo que a educación é o futuro. E, sin embargo, sabes, a educación va tendo recortes, alá en calquera comunidade autónoma que vayamos ao longo do Estado español, recortes e máis recortes. Este é outro exemplo de recortes, non? Ninguén, nunca, dende a política, dixo que este programa non fora ni bo, ni eficaz, ni nada desto. Ao revés, sempre se viu un programa maravilloso. O único que hai aquí é un recorte orzamentario, punto de culo. Tema económico, outra vez estamos con as mismas. Recortes e máis recortes, sentón eso, simplemente porque hai dinero do por medio. Como sindicalista, Nostra tamén queremos apuntar a idea de que desaparece o posto de traballo. Aquí tamén aumentamos esos 5 millóns de parados e paradas, que é algo que non desexamos para nada. Abundar no tema do rural. Escolar na casa traballa no ámbito rural sobre todo, socializa a nenos que a mellor non teñen a posibilidad. E máis, a mí me gustaría que esa escola de pais non fora só no rural, sino que tamén nas cidades necesitamos deste tipo de escolas que os pais non están educados para facer isto. Por lo tanto, bueno, pues, desde aquí un chamamento a toda a ciudadanía que poda chegarse o día 26 a esa manifestación, porque sin movilización seguro que non conseguimos nada. O fundamental que sería o mantemento deste servizo, por todas as razóns que os compañeros e compañeras que falaron antes dixeron. Eu quería afondar un pouquiño. Primeiro, que se lembre que xa co que hai encima da mesa pois hai 38 persoas afectadas por un ERE, 20 persoas co seu contrato suspendido e outras 18 cunha reducción a media xornada, que xa neste momento hai un montón de concellos que non están a ter un servicio que levan tendo dende fai décadas, que xa neste momento hai sobre 2000 familias que non teñen este servizo que si estaban tendo anteriormente. Iso hai que deixalo xa claro, porque xa é unha realidade que temos en Ribeirão. Logo tamén, na liña do que falaba o compañeiro Xosé Manuel Cabezudo, é que aquí, claro, hai unha perda de postos de traballo, pero non son postos de traballo que les queira. Estamos falando de profesionais con un nivel de formación impresionante, perfectamente formados e preparados durante anos e anos para facer este traballo, que se non se cambia a decisión política da Xunta, vai ir ao cubo do lixo, por así decirlo. É un desperdicio de formación, de recursos e de traballo que se vai perder nun día para outro se non se cambia esta política. Logo tamén, eu non quería pasar sin afondar un pouquinho no que é a política da Xunta que está a levar a cabo. É que a impresión que dá vendo as declaracións da propia conselleira ou vendo as manifestacións que fixo a diputada no Parlamento é que é unha decisión de erradicar, de eliminar dun plumazo a preescolar. Algo hai en preescolar que a este goberno da Xunta lle molesta. Algo hai aí, non? Eu, dentro do meu punto de vista, eu creo que é afondar por unha banda, como dicían antes, no recorte masivo de servicios que está na poboación, pero que tamén é que a esta Xunta lle molesta todo aquilo que lle sona algo que se faga en galego. Se unha das características que tiña o programa Preescolar na Casa, que é un programa íntegramente en galego. Por iso viña tamén unha parte do seu financiamento polo propio Departamento de Normalización Lingüística. Pois parece que este goberno que temos na Xunta é que ten auténtica tirria, auténtica manía a todo aquilo que poida sonar a algo que se faga exclusivamente no idioma galego. Logo tamén eu dá-me a impresión que o programa Preescolar na Casa a insisto moito, en este goberno da Xunta, porque outros gobernos do mesmo colo da Xunta non se deu esta situación. Que este goberno concreto que temos na Xunta lle molesta calquera institución ou organismo que non poida controlar políticamente. Se hai unha característica que tamén definiu a Preescolar na Casa e os seus profesionais ao longo dos anos é que fixeron levando adiante o seu traballo con unha profesional exquisita independentemente do color político que estuvera no goberno, unha independencia total e absoluta. E a min, ou a Mendaciga, danos a impresión que unha das cuestións que molesta a este goberno de Preescolar na Casa é precisamente eso, que preferían ter unha fundación ou unha institución que fora máis dócil
é que os seus profesionais, no canto dos seus profesionais do ensino como son, pois que foran máis axentes electorais polos concellos polo país adiante, non? Nesa liña, eu creo que a sociedade galega ten a obriga de reaccionar e de poñer de freo a todas estas políticas, porque agora estamos falando de preescolar, pero mañá podemos falar de calquera outra institución que ten certa independencia, non? Eu creo que, insisto, como dicía antes, que a sociedade ten que reaccionar e nese sentido vai ter unha ocasión, unha primeira ocasión este próximo sábado aquí en Lugo para manifestarse en contra da eliminación do programa, en contra deste tipo de medidas xenéticas que están a tomar en... Evidente que aquí solicitamos non estar expensas de que cada goberno decida si dá ou non dá cargos. Aquí o que todos intentamos é conseguir que este programa teña unha continuidade no tempo e que a necesidade de que asuma a Consellería de Educación para que non estemos expensas eso e que, como decía o compañero Ferreiro, pois non este supeditado aos deberes políticos e se eres ou non eres máis afino ou menos afino,